Bueno, pues buenas tardes a todos, a todas. Eu só quero falar para agradecer a Gonzalo e a Maribel que nos abriran a súa libraría para esta presentación, que é a primeira presentación que facemos de A Deriva. Viña Enrique dende Ferrol para facernos o honor de estar en Vigo. Bon, teño que dicir que é a primeira vez que vexo a Enrique en persoa, porque tivemos contacto para a edición do libro pois por correo electrónico e teléfono, e como se fai agora as cousas. Bon, unha experiencia moi moi agradable, un tipo moi xeneroso, a todo di que sí, fenomenal, foi todo moi moi chulo e moi moi rápido tamén. Dicir pois tamén agradecer a Ramón Nicolás, que el sí creo que o coñece a Enrique, xa me contarán de que un en Ferrol ou outro en Vigo. Bon, teñen moitas cousas en común, é certo, porque os dous son profesores, escritores, investigadores, escritores de peso, ademais, porque a parte da obra publicada, ademais, pois os dous teñen premios que a recoñecen, ¿no? O sea, que dous currículums potentes, é un honor estar na mesa con eles, ¿no? Dicir solamente pues, que sobre o libro, dicir que si demostra, eu non coñecía a obra de Enrique, nada máis lerla, empezar a lerla, me di cuenta de que era un narrador, un gran narrador, que tiña unha temática e un estilo que atrapa de o primeiro momento, e crea unhas atmósferas moi inquietantes, lévate a querer seguir, te sumerse, polo menos nestes relatos, en unha atmósfera social pois un pouco decadente, persoas a deriva, como di o título do libro, que é o título dun relato, pero que sirve para todos, porque todos son como persoas un pouco patéticos, despistados, sobre os que sobrevoa todo o tempo pois a traxedia, quizáis, e non sabe un que vai ser deles, ¿no? Un enseguida empatiza e sinte cariño por eles, ¿no? Son moi diferentes tamén, pero teñen un algo en común, ¿no? Como dicía, a traxedia sobrevoa un pouco o ambiente en todos, e creo, diría eu, que tamén o amor como tabla de salvación, desde mi punto de vista tamén. Quédome con eso. Deixo vos con Ramón, con Moncho Nicolás, que seguro que fai unha disección potente da obra. Muy ben, moitas grazas, Edurne. Bueno, comezo polos agradecementos, como sempre, a Cartabón, as miñas amigas e amigos de aquí. Evidentemente a Edurne por aventurarse nun proxecto de carácter editorial como é o de Belagua, e que, en fin, vai avanzando aos poucos, daquela, pois é sempre bo recoñecer publicamente pois o proxecto dunha persoa, dun grupo de persoas que tamén apostan pola literatura galega e pola literatura galega contemporánea, como é o caso que aquí nos ocupa co libro de Enrique. Polo tanto, pois moitos ánimos e moitas grazas por estar, que nestes tempos non é pouca cousa. Evidentemente tamén a Enrique por me convidar a estar aquí convosco, e por moitas razóns, evidentemente. Eu sei que non é menor o feito de que levamos unha relación de amizade, que xa é mellor non mirar para atrás, porque xa nos van pasando, ti conservaste moi ben, eu non tanto, pero que non é menor o feito de mantermos unha amizade, destas amizades que se forxan dunha maneira un tanto circunstancial, un ferrolán que aparece aquí en Vigo, un pouco perdido, e que, bueno,
Pues de aquella no se sabe muy bien a razón, estas coincidencias, esta providencia laica, pues que nos xunta e que comeza a andar unha amizade que se mantén ata hoxe. Entón, pois evidentemente vou falar aquí do libro dun amigo e entre nós pois non vou falar mal. Tampouco hai nada malo que falar realmente. É un libro que me gustou, é un libro que ten moitos engados e que de alguna maneira pois quería tamén compartir a miña lectura con vosco. Eu case que sempre traio un texto escrito, traio feitos deberes e paso entón a lervos un pouco que é a miña lectura da deriva. Comezaba antes, tal vez poidamos logo falar, en fin, do que son as orixes de Enrique como narrador, porque tamén as vivín bastante de preto, pero bueno, pode quedar logo despois se temos ocasión para facer para establecer un diálogo. Con todo, preparar esta presentación, lembro que alá polo 92 xa nos xuntara Mar para todo sempre, que fixéramos un acto aquí na Galería Desaparecida, na Galería Sargadelos, e hai 4 anos, máis recentemente, neste mesmo sitio, presentamos a entrada ao Xardín do Saber, novela publicada aquí por Rede Libros, e non en van cito estes dous títulos, como podería acrecentar outros, como consta no seu dilatado currículo, como narrador, que non vou revelar aquí, porque estaba ao alcance de calquera. Por que? Pois porque a deriva cumpre, ao meu ver, unha función moi acaída no caso do narrador Enrique da Costa. Eu creo que yo dixen o autor e comparto con vosco, porque no caso de alguén descoñecer a súa trayectoria, polas circunstancias que fosen, porque non accedeu o seu día ás obras que foi dando a coñecer desde os anos 90, a deriva resulta operativa como unha excelente carta de presentación do que supón a súa escrita. E en caso contrario, como a min me ocorreu, porque afortunadamente coñecía, creo que a totalidade da súa obra anterior, é un libro que gorentei en moitas dimensións, porque é un libro, fundamentalmente, para que se me entenda, moi ben escrito, e ademais porque vendo unha persoa que sabe contar historias, o que hoxe en día realmente non é pouco. Retomo o primeiro suposto, quero decir, lectoras e lectores deste libro non coñecen o currículo literario e narrativo de Enrique da Costa. Pois, de alguna maneira, supoño que aí atoparán as liñas axiais que goberna, en parte, a súa obra literaria, que, ao meu ver, son a memoria, por un lado, e a historia como fonte inesgotable de argumentos. E a atención recorrente que sempre lle presta un gume moi fino que separa o real do fantástico. E por outro lado, non podía faltar a reivindicación dun territorio, dun espazo que é o espazo vivencial do autor, ese Ferrol como motivo literario. De feito, aí no libro un personaxe que di de Ferrol nun determinado momento: esa maldita cidade, tiña ela culpa, outro deserdado máis. Chamou a atención esta afirmación porque Ferrol eríxese realmente como un personaxe máis na maior parte dos textos, e chamou a atención tamén esa outra referencia de que se fai dun personaxe outro deserdado máis, porque Enrique ten un libro tamén titulado Os Deserdados. Hai, evidentemente, que, bueno, os críticos falamos de metaliteratura, ¿no?, ou de intertextualidade, que tamén está moi presente neste libro. Dicía que vai máis alá de converterse Ferrol nun pano de fondo, reflectido únicamente na toponimia e na talasonimia, que é unha cuestión que eu nunca vin en ningún libro escrito sobre Ferrol, que recupere eses topónimos do mar, que me gustou moito reencontrar e redescubrir. Falo de todos, topónimos elementos que son as referencias dos lugares do mar, como Ventureira, Covas, sempre Covas nel, Aguiuncho, Penafurada, a Punta do Xurelo, Cabalo de Dentro, etc. Un Ferrol, logo, o que ao meu ver Enrique sempre volve e que alimenta ficcionalmente, eu creo que para manterse moi fiel a ese ronsel de voces, ferrolans, como Xaime Quintanilla, Xoana Torres, Carballo Calero, Araguas, Constela, Llorca ou Ramón Loureiro, do que falábamos aí un pouco, por só citar algúns nomes. Por outro lado, esta entrega articúlase a xeito, comentaba o Edurne, de compilación de relatos, ¿no?, que exhiben de maneira natural eses elementos que os van anoando entre sí, que os van xuntando. E un deles, ao meu ver,
e digo isto tamén, bueno, como crítico, como profesor, que é a riqueza lingüística que os domina. A min sorprendeume moito cando lin, e ademais en Portugal, sabe Enrique, o primeiro dos contos, logo tiven que parar e retomar a lectura por unha cuestión profesional, chamoume moita atención porque na primeira, unha das primeiras palabras a que atopo é Nacho, que non podía faltar, evidentemente, nun libro escrito por un ferrolán. Pero logo vexo Miaxiña, Groucho, Soligras, Derada, Lefre, Anucida, Carabel con B, Bollentes, Chope, e así podería estar subliñando moitas e moitas máis palabras. Non é que Enrique invente, non é que Enrique vai a crear nos seus relatos un rexistro de carácter literario que sexa que non sexa accesible, pero si sí é unha mostra de cousas e de aspectos de carácter lingüístico que francamente non se ven na narrativa contemporánea. Eu por isto, por todo isto, doulle os meus parabéns, porque dá xenia a topar un libro concibido tamén desde o punto de vista de que traballamos cunha ferramenta fundamental, traballa cunha ferramenta fundamental que é a palabra. Ademais, por outro lado, creo que tamén é de regra subliñar un aspecto no libro, que é a voz narrativa, a versatilidade da voz narrativa que se adecua a temática de cada un dos relatos, non? É unha voz narrativa, como vos digo, moi versátil e moi traballada, porque da Costa espella transparentemente, moi transparentemente para min, o discurso oral en contextos moi diferentes. Unha taberna, no ámbito doméstico, na conversa de traballo, mas tamén sabe o momento, sabe o tempo modificar a tonalidade dos puntos de vista precisos para adoptar desde a perspectiva do narrador o punto medio acaído para o relato en cuestión, e máis se este, por exemplo, se achega a cuestións de corte histórico ou lendario que aquí hai. Creo que a escolla desas voces é moi acaída. E por outro lado, quería subliñalo tamén, o texto iníciase cun paratexto moi singular, e Enrique sabe moi do meu gusto. Ningún paratexto é inocente, e Enrique sitúase o Aveiro, nin máis nin menos, que da sombra protectora de Saramago. Non tiven ocasión de comentalo con Enrique, pero pareceme un parágrafo da Xangada de Pedro, acertei, un libro extraordinario do autor, no que se formula, se cadra sabe, de losa utopía da Península Ibérica, a navegar polos océanos como se fose unha illa e a procura de novos horizontes. Alén da lectura iberista que repousa aí, Enrique fai un exercicio fabuloso no primeiro relato, onde tras o accidente do Discovery Enterprise se inspira nun aspecto daquel libro da Xangada de Pedra para imaginar Ferrol cunha sorte distinta e cun futuro diferente, dando cunha metáfora magnífica, e que como non quero descubrir as tramas, xa o deixo aí para que o descubrades por vos mesmos. Porque fundamentalmente o que quero transmitir con Bosco é un convite a lelo, non? No libro, ademais, atoparedes personaxes fantásticos que quedan na memoria, como é o caso de Belarmino, atraído fatalmente por un leviatán singular, que ao fin, despois é un robalo enorme, non? E atoparedes reflectidas as vivencias dun torreiro namorado dunha serea, ata un particular conto de reis, onde o contrapunto da morte señorea o relato. E asistiredes tamén a unha arrepiante historia do fusilamento da Amada García no Castelo Ferrolán de San Filipe nos tempos da Guerra Civil, e a recreación dun tema moi querido polo autor, como é a figura de Isabel de Barreto, e almiranta dos Mares do Sur, encarnada neste caso nunha trasneta súa que sofre un singular e fantástico proceso de metamorfose verdadeiramente fascinante e que engancha desde o principio ao fin. Dun ou doutro xeito, na totalidade dos relatos de Enrique, non esquece que outro aspecto tamén a salientar, ao meu ver, a presenza do mar. De feito, define-o nun momento como esa sempiterna tautoloxía. E de figuras que, de algún xeito, tamén comentaba o Edurne, e estou moi de acordo con ela, que aparecen tocados esas personaxes polo fado do abatemento, non? Da desgraza, da tristura, ás veces da tristura de vivir. Son personaxes deserdadas, que resisten, sen embargo, e que se rescatan da desmemoria,
que é algo moi importante, porque eu creo que tamén é evidente que neste libro hai elementos da vida cotiá que se traen para o presente da nosa historia. Dicía que é moi importante isto que se rescate da memoria, da desmemoria, fundamentalmente porque para estas cousas sempre ten que haber alguén que pense esas cousas que pasaron ou que as imaxine e que as evoque para nós, tal e como se di nun dos relatos que a mí máis me gustou, que é ese Canción de Arrolar, o que me refería antes. E coido que atopar unha persoa como Enrique, que sabe darlle voz a todas estas historias, inventar e crear outras novas, pois é de agradecer e é francamente unha sorte. E eu, pois bueno, moi feliz de comentarvos estas cousas convosco, esta miña lectura, animarvos a emprendela, porque seguro que vai resultar unha lectura extraordinariamente satisfactoria, e moitas grazas por escoitarme. Máis nada. Bueno, Alberto, como papel a min, máis complicado porque xa non sei por onde sair. A ver, estou realmente emocionado, unha por estar en Vigo, porque para min é a miña segunda casa, case Vigo, non? Estou emocionado por ver xente coñecida, xente mesmo de Pontedoume, neste caso, pero vamos, somos do mesmo lugar, ao fin e ao cabo, non? Estou tamén nervioso, porque ao fin e ao cabo, iso, é a segunda vez aquí en Cartabón, hai 4 anos xa desde a presentación daquela novela, non? Pero estou feliz, efectivamente estou feliz, e logo xa, en fin, con todo o que aquí se me dixo, máis aínda. Primeiramente, teria que agradecer, por un lado, o caso de Alberto Momán, que foi o primeiro que contactou comigo, casi de maneira sorpresiva, me pide que se quero contribuir a chegar unha serie de, en fin, algún relato, algunha cousa miña para Belagua. E a miña sorpresa é contactar con Edurne e ver con que entusiasmo acolle todo o que lle presento, non? Entón estou realmente agradecidísimo, non? Por outra parte, a librería Cartabón, que máis unha vez pois iso, se ofrece para acoller este acto. A Ramón, que llevo a decir a Ramón, que con este panexírico xa non sei por onde sair eu, que eu... Xa dixen que non ia falar mal. Ni hai razóns para iso. Sí, que logo seredes vos, es que xulguedes, claro. Si en realidade son certas as cousas todas que ou as súas valoracións, e as vosas a mellor son completamente diferentes. Non sei neste caso, non? Pero, fundamentalmente, teño que agradecerlle inmensamente a Moncho por, en fin, é unha persoa tan solícita, tan xenerosa, sempre disposta a calquera cousa que se lle pida, que, en fin, que así dá gusto ter amigos. O produto final gustoume tal e como quedou, e, de feito, entre outras cousas, encantoume, aínda que nos deu o seu traballo, non, o que é a capa do libro, que teño que agradecer a Paco García Rey, ao pintor, que me ofreceu toda a súa obra, dixo, collo que queiras, toma a imaxe que te prefiras, que máis se adapte, e en fin, pois agradezo inmensamente. E por suposto, por que non, tamén vou agradecer a miña filla Gala, que teña feito ese retrato que está o meu retrato que está aí na lapela do libro, non? Falando directamente acerca da miña obra, da obra en xeral e esta, da Deriva en particular, desta vez puxen na cesta media dúcia de relatos, cando no ano 2006 fora unha dúcia entera, non? Unha mada de 12 relatos que de algún xeto, claro, que ocorre? Seguramente estes, a súa extensión é un pouco maior, no caso de unha má de 12 relatos xa a extensión é un poquinho máis dispar. Salvo no caso da Deriva, o último dos relatos, que xa case un pequeno esbozo de novela, non sei se técnicamente se podría dicir ou non, pero case, non? O outro día, na quinta feira pasada, no xoves pasado, presentei este outro libro en Ferrol, o día que o Carlos lle fora mal, e eu dixen aquilo tan manido e tan tópico, non? De Rilke, non? De a verdadeira patria dun home e a súa infancia,
E en certa medida, claro, aquí hai andanzas, andanzas deste Carlos, que son as miñas andanzas, a fin e ao cabo, polo meu canido, polo meu barrio, e con isto non vais pensar que tedes a exclusiva, e só hai o canido de Vigo, senón tamén o meu barrio de sí, Ferrol sí. Chamase Canido. E, por tanto, digamos que a miña patria, eu dicía, claro, eu son de nación e de corazón do meu barrio de Canido e nunha enormísima parte tamén de Covas, da miña aldea Covas, non? E, sobre todo, fundamentalmente, do lugar do Priollo. Non en van, efectivamente, Belarmino e o Robalo sitúase o marco ese Priollo, non? Que é un cabo indómito, salvaxe, rochoso, en fin, intenso, feraz, non? En pesca. De feito, nace o neno Belarmino neste espazo, non? Claro, prima o realismo nese relato e fundamentalmente a teimosía dese rapaz nesa loita particular contra ese Leviatán, non? Que desde un inicio creo que xa prácticamente se está aventando esa traxedia por vir, non? Mas é a deriva, o que dá título a todo o libro e o relato en particular, o que dá inicio ao libro a este feixe ou esta amada de relatos e quero dicir o que decía o padre Sarmiento a respecto de Ferrol. O padre Sarmiento, cando fixo o seu periplo por diferentes territorios de Galiza, recollendo aquelas plantas, facendo aquela clasificación tan exhaustiva de botánica, fundamentalmente, pero tamén recolle a toponimia, recolle a léxico e demais, que, por certo, tamén estivo polo Priollo e recordo perfectamente como ele encontraba Camariñas, explicaba, non? Onde se encontrar, etcétera, etcétera. Pois tamén cando chega Ferrol, entra no Arsenal, debo quedar tan maravillado co Arsenal, que finalmente chamoulle a Ferrol, en particular, a Illa dos Oficios Científicos do Mar. En realidade, efectivamente, entendo, aquí no relato, eu fago ese símil, non? Ferrol convertida nunha ínsula, como un verdadeira, vaya, como unha especie de alegoría ou simbolización dese fracaso, dese abandono a través do patético, porque realmente foi moi patético esa... como nunha noite de vendaval, o Discovery Enterprise rompeu amarras e foi empotrarse contra a Ponte das Pías. Tres personaxes son os elementos nucleares do relato, que son este o Tomás, que é un trapeiro, o seu cabalo, que é Onofre, e unha señora, unha velliña, que se chama Marica e que se dedica a vender mazás verde bollentes, non? Que diríamos en Ferrol, en Vigo creo que non. Non. Digo por aquí lo do léxico que, ao que se refería Moncho. No caso, por exemplo, de Maxia Real, claro, é un conto de reis. É un conto de reis que tamén hai unha traxedia, non? Percíbese que poda vela, non? Por un lado temos a inocencia infantil, por outro lado a inconsciencia por parte dos adultos, non? Eses son os elementos que envolven todo o asunto do relato, mas tamén aparece o que é o elemento máxico, non? O inesperado, a fortuna que xorde finalmente. No caso de Canción de Arrolar, regreso a algo que xa teño tocado en unha amada de 12 relatos. Efectivamente, como antes dicías, relato aí, en fin, o que sería o episodio brutal, non, do fusilamento de Amada García. Amada García, que estaba grávida de case 8 meses e que estaba sentenzada a morte, deixaron que dese a luz e finalmente acaban fusilando en xaneiro de 1938. Neste relato aparece, vamos, primeiro, quixera dicir que eu utilizo, digamos, o lirismo, pensei, busquei, dicen, quizá, para min era a mellor maneira de facer unha pequena homenaxe
a Amada García, desa maneira, ¿no? Aparece tamén a figura de Matías Usero, Matías Usero que xa aparecera en Entrada ao Xardín do Saber, porque Matías Usero foi realmente unha personaxe ben curiosa. Ben curiosa, ¿no? Un crego marxista, un crego moi contestatario, apóstata, e que finalmente acabou sendo tamén paseado no ano 36, en agosto do 36. En Ofelia Seis Dedas, efectivamente, novamente intento facer unha homenaxe a unha personaxe querida que sería Isabel de Barreto, esa almiranta dos mares do sur, que era a muller de Álvaro de Mendaña, que intentara no seu día por dúas ocasións descubrir a terra australis incógnita e que nunca foi capaz de conseguilo. Entón, esa pequena homenaxe, non? Aparecen moitos elementos de carácter onírico, sobre todo a figura da Barbantesa, non? Que, con esa idea da astucia, por así dicilo, e, ao fin, acaba unha reflexión sobre a propia vida, non? Sobre a vida. E logo, finalmente, está ese outro relato moito maior, casi ese esbozo, case de novela, onde regresa a ese territorio mítico, ese espacio coñecido e recoñecido, que sería Cova, sería o Prioiro, o Cabo do Prioiro, e aparecen xa dúas personaxes que xa teño utilizado, Onde van os anos, en Sobre Comboio, Xanelas e outras pequenas historias, nun dos relatos que eran Onde morou a sexta feira, e aí aparece a figura de tanto de Venancio como a figura de Terencio, que é o Torreiro, e sí, como novidade aparece a outra, que sería a seria Margarida, ¿no? Que tamén esas dúas figuras, por certo, aparecían en outro relato meu chamado Ouro Maldito, que aparece en Seis Ferrolas. Por tanto, eu aproveitaría para dicir tamén que eu intento fuxir sempre do termo conto, non me acaba a min de gustar demasiado, porque parece como que conto está connotado sempre dunha maneira como se fose algo menor, non? Conto infantil, conto maravilloso, conto popular. Prefiro utilizar a palabra relato ou narración breve, non? Que me parece moito máis neutra. Aparece no relato tanto o elemento real e social mesmo, como no caso da protesta dos traballadores da mina de ouro, dali de Covas, e tamén aparece o elemento fantástico, este elemento que personificado no que sería a serea Margarida, que xorde nese lugar e que vai distorsionar por completo a vida, non? A vida das xentes do lugar, sobre todo, claro, do sexo masculino, determinadas persoas. Traslócese por baixo, evidentemente, un drama social e laboral, a fin e ao cabo, non? A mina está a punto de ser fechada porque está a punto de sobrevivir a Gran Guerra, non? A Primeira Guerra Mundial. En suma, claro, a nosa formación, xa nos metemos no mesmo saco, formación e deformación filolóxica, eu creo que é evidente, xa o dixo antes Moncho, non? Somos amantes da palabra, a fin e ao cabo, é o que día iso, non? A palabra filoloxía, filólogo. Buscamos sempre xogar coas palabras, buscar esa plurisignificación. Por tanto, tamén, o que é a atracción, ese gosto particular pola toponimia, que xa levo traballado desde o ano 89-90 sobre a toponimia, sí, creo que é evidente, non? En calquera dos meus relatos, narrativas, está aí sempre presente. Se collésemos e fixésemos unha pequena clasificación dun autor que eu creo que, vamos, que me sinto bastante reflectido nel, que sería Rafael Dieste, nos seus dos arquivos do Trasno, podría intentar establecer algún tipo de similitude ou clasificatoria, por así dicilo, que non recordo xa que na fixera, pero calquera caso valeme igual, que sería, podríamos dividir, que sei eu, en contos fantásticos dunha parte, non? Que serían, por exemplo, Ofelia Seis Dedas, teríamos a Patria do Vento Tourón aí metido tamén, logo contos fantásticos pero cun marco realista,
que sería o de Maxa Real, ainda que cun drama inadvertido, que aparece aí, e logo outros contos puros, que tal e como decía esta persoa, que xa non recordo quen era, xa digo, pues, que falaba deles como as cousas de Castelao. Evidentemente aquí non son as cousas de Castelao, pero sí son contos máis puros se queredes, como sería A Deriva, como sería Belarmino e Robalo, ou como sería Canción de Arrolar, que sobre todo se queredes son máis lírico de todos, non? Bom, en conclusión, deixo-vos aquí este libro, o vosso veredicto, xa que sodes vos, como lectores, os que tedes a última palabra. Sométeme, pois, ao vosso xuízo, mas desexando claro que gocedes da súa altura. Moitas gracias. E nada, se queres formular alguna pregunta, eu, vamos, ou vos, aquí estamos. Bueno, rompo xeo por curiosidade do proceso de xestación. Quero dicir, porque ti escribes relatos continuamente, quero dicir, non é unha cousa que de repente, bueno, vou, quero dicir, se A Deriva correspondese cun proxecto xa de alguna maneira preestablecido, ou dun fondo de armario que debes ter, pois dixeches, bueno, vou facer aquí unha escolla. Un fondo de armario. Do fondo de armario. Foi así, en realidad, a todo isto teño que dicir que o primeiro relato que eu publico con este señor tamén. Sí. O sea, publicamos en Muralla de Criscornio na noite 89. Tiño aquí, pero dame certo reparo. Fondo do ano. O sea, que ao final, os camiños acabanse sempre xuntando, o sea, por unha ou outra razón, non? El dedicouse máis á crítica, pero estar novamente regresando á narrativa, o sea que, en fin. Sí, un fondo de armario, realmente sí. E foi iso, a sorpresa de Alberto Momán, que me pide, que me di, bom, pues tiña isto guardado. Podía ter estado, este relato podía ter estado aí. Simplemente que sucedeu, pois nun momento dado falei con unha compañera miña, que é a presidenta da asociación. Falei, sei que eles sacan cadernos de cosas do máis variado. E dixo, por suposto, trae, que leuno, dixo, encantoume e tal, e propúxeno e ala vai. E entón foi un pouco así, o sea, podía ter estado tamén aí, pero eles adiantaronse. Por tanto, non existe ninguna previa clasificación de nada, xurdiéndose, e máis, os relatos son de épocas moi diferentes. Pues. Non, que, tal vez o máis novo ha de ser o de Canción de Arrolar. Debe ser o máis novo, case con seguridade. Vosotros xa non sabería dicir exactamente, ni pode haber deixado desde 10 anos atrás ata agora. O sea, son de diferente, sí. En que traballas agora? Tens alguna novela en marcha? Teño unha novela que me están aquí facendo, non sei. Teóricamente teria que ter saído xa, pero aí está. Estou pendente dela, pero non acaba de sair. Acabas a ir, en fin, con Embora, pero en fin, aí está. Está complicado, ben... Bueno, pero tens rematada. Teño rematada, está teóricamente aí para sair, xa con, creo que en probas, pero en fin. Bueno, así xuntámonos outra vez. Así xuntámonos outra vez, claro, está, sí, sí. Pero sí, sempre hai, claro, hai moita cosa que tens sempre guardada por aí que por unha outra razón non te atreves, ou dís, vai, isto hai que darlle outra volta, ou hai que... Sempre estamos así. Bueno, teño que dicir que me gustou mucho o que dixiste do léxico, porque para mí tamén foi unha, así como moi sorprendente. A ver, eu non domino o galego, como podedes ver. Entón, eu dicía, isto está mal ou isto está ben? Tal e como viña o manuscrito, costaba pensar que era unha errata, porque viña todo moi ben coidado. Entón, tiven que ir moitas veces ao dicionario e comprobar que había palabras que teñen un significado, que poden usarse outros e que non estás acostumbrada
a escoitar estas palabras, ¿no? Sinónimos, máis correntes e tal, ¿no? Enriquece un montón o galego, ademais de polos vocablos, por moitas estruturas, pouco correntes, penso eu, ¿eh? Sí, moita fraseoloxía que non citei, aparece, que lendo, locucións que non son de uso ou que non ves recollidos, sí, que non estás acostumado a lelos. Sí. sen ser unha cosa así cultista, non sí, estaba pensando a ver se agora se van retraer, que complicado, ¿no? No, pero enriquecedor, que penso que xa te comentei, pois claro, do teu dominio do idioma, non valde eres filólogo, profesor de galego, o sea, estamos eu aprendi moito. A ver, no caso concreto da deriva, a ver, eu está buscado. Claro. Evidentemente está buscado. Quer decir, case ese primeiro parágrafo que acabo de ler, subliñar as palabras todas, son todas palabras moi de Ferrol, moi da zona, moi palabras que están xa moitas delas en desuso. Mesmo que dixen antes ver de Bollente, xa un pouco a propósito. Pero Nacho non. A de Nacho. No, Nacho é tío. Aquí se di moito macho. Sí, pero no, pero o sentido de Nacho pode explicarlo. Sí, pero non é de tío, ¿no? Do que dicimos Nacho aquí. Hicho, que aquí son vivos, sí, aquí Hicho, Nacho. Sí, sí. Pero sí, son buscadas, evidentemente, xa un pouco a propósito para en fin. Ajudar a contextualizar. Sí, sí, sí. E moitas máis que poderías ter tirado, aquí temos un señor que traballou no seu momento no estaleiro, e ela de saber que dentro do estaleiro, dai naceron... Hai unha jerga, non? Sí, moitos tecnicismos e palabras que hoxe, por desgraza, se perderon. Pouco, porque eu dicías con absoluta normalidade pequeno e agora xa vexo que os rapaces non as utilizan, non? Pero temos unha radio en Ferrol que é Radio Filispín. A que si, Juan? Que so? Filispín, full speed. Entón, ir a todo Filispín de full speed. Claro. Sí, sí. O sea, quero dicir que hai moitas que proceden desa linguaxe dos antigos enxeñeros ingleses que estaban ali no, sí, sí, na antiga Bazán, agora xa na Bantia. Todo se perde. Bueno, pois pues, nada máis. Non hai preguntas, pois podedes seguir asinando libros. Como asinaste antes, agora xa nada. Sí, sí. Asinou antes de comezar a falar? Que aproveitar. Veña, pois moitas grazas. Moitas grazas. Gracias.